Vou falar cousas que seguramente son incorrectas, porque non é un pensamento nin algo que teño moi... Bueno, non o teño afinado, porque é esa lectura da historia en tempo real. Pero se digo cousas incorrectas, pois para chegar ao pensamento certo hai que pasar polos incertos, para poder analizar e despois ir descartando. E ten que ver con que Galicia ten capacidade hoxe de defenderse culturalmente, de defender realmente esa lingua e cultura comuns. E eu digo que non. Eu teño a sensación que se hoxe chegan cunha imposición que nos reste dereitos lingüísticos, que digo galeguismo, a xente vai calar. Ou vanse manifestar, como fan sempre, de forma vacía. Non estamos de acordo, pero non hai capacidade para tomar accións reais, transformadoras. Onte vexo isto en Clan TV, unha tipa explicándolle ás crianzas que a maneira que nos expresamos, como nos gusta vestirnos e todo iso é o sexo que somos. É dicir, explicándolle o sexismo, o estereotipo, sería o que di de que sexo és, se és unha nena ou és un neno. Na televisión. A min isto é moi ideolóxico. Se algo fan as ideoloxías, ideolóxico no sentido negativo, é enganchar aí os medios, en todas as épocas, o que sexa, é propaganda. E isto é propaganda. Se algo fan tamén as ideoloxías é entrar ás escolas e chegar á infancia, que é esa forma de a nova xeración, a infancia é moi pequena, sabes? Enseguida tes aí os teus afiliados. E Galicia acolliu isto. Eu onte tamén vexo como o BNG publica en redes un vídeo onde sae a estreleira e di: a nosa bandeira é a bandeira da nación que compartimos, Galiza. A bandeira de todas as causas xustas, que mostramos con orgullo para dicir quen somos e quen queremos ser. Este 25 de xullo pona no balcón ou fiastra da túa vivenda. E é máis moi bonito mercar na nosa loxa, porque o capitalismo hai que facelo, sabes? Non é dicir que se fai só. Esa estreleira, partindo de que non é a nosa bandeira, porque non o é, non é unha bandeira oficial, pero a estreleira é un símbolo, e eu teño falado con outras persoas máis ou menos que son como a min, non? Que din, independentismo, pero estamos tan lonxe que antes temos que falar de outras cousas. Aínda que este fose, por exemplo, un destino último utópico, vale, pero vamos ir, non, paso a paso. Se se entende, entende, xa se non se entende, dame igual. Si que é un símbolo que para todas as persoas que temos sentimento nacionalista ten moito significado. Daquela, é a bandeira de todas as causas xustas. Que é unha causa xusta? Porque para min é unha causa xusta. Definir o suxeito político do feminismo. Para min é unha causa xusta dicir que máis da metade da poboación deste planeta ao nacer era unha nena e isto condiciona a súa vida. Debaixo desa violencia que se dá por todo o planeta, certa discriminación está condicionada porque ao nacer era unha nena. Para min isto é unha causa xusta. Pero isto publica o BNG. E o BNG é dos do Clan TV, é dos da televisión española. Claro, na de Galicia non se está facendo. Pero España sí que foi tomando os medios
para dicir que non ten que ver con que ti naceches unha nena todo isto que che pasa. Daquela. E resulta que agora hai un partido en Galicia que se apropiou dun símbolo que é da nación que compartimos e todas as causas xustas, pero resulta que a miña causa xusta non é a súa causa xusta. Isto é moi de ideoloxía no sentido negativo da palabra ideoloxía, vale? Unha ideoloxía, tería por un lado isto que fai España, é que o BNG apoia e abraza, e que votou sí a todo, o Néstor Rego aló no Congreso, sí a todo o que diga a Irene Montero, porque foi así, ainda que non fixese sentido, que sería este control dos medios e da información. E despois estaría o que fai o BNG en Galicia con isto que España abrazou e Galicia, como a española, entrou aí. Que é o que eu teño anotado, abarcar todos os ámbitos da vida. Isto, en Galicia, por exemplo, en Carballo, a bandeira queer púxose nas praias. E que é unha cousa así que diste, cona, ainda non puxaste a estreleira e puxastes unha bandeira queer. Que é así moi fascia tamén ela, todo ten que caber nesta bandeira. E o BNG ten abarcar todo. E o Altri, o biogás daqui da Laracha, o Palestina, é dicir, todo lle cabe nunha estreleira. Que a causa sexa xusta ou non, porque eu estou de acordo que defenden moitas causas xustas, non quita que ti teñas que representala nunha bandeira que, como ben di, é de todos, ou seja, representa o que todos compartimos. E despois entra a idea de que, ao mellor, algunha causa non é xusta. Quen decide que esa causa é xusta? Quen o decide? Deciden eles. Decide o BNG que iso é xusto. E usa, ademais, esas bandeiras. A estreleira, o movemento queer, colonizouna, usándoa, montando a banda coa estrela sobre os seus símbolos. Logo, ti agora dis que iso é xusto, pero eu digo que non é xusto. E despois vexo como ese mesmo movimento en España, que si pode permitirse tomar os medios, explícalle ás criaturas os estereotipos de xénero como aquilo que define de que sexo és. Que isto é un absurdo, joder. Daquela, Galicia, hoxe, abrazando todo isto e apoiándose moito en España en mira como o fan. E aquí criticamos o que fai o PP na TVG, porque queremos que faga o mismo que fai España. Pois non sei que vos é peor. Tanto me dá que me dá o mismo. Eu teño a sensación de que Galicia non ten capacidade de defensa da cultura propia. E unha vez que acolle todo isto, desdibuxa o obxectivo común, o que si é o obxectivo común, de conservar lingua e cultura. Desdibúxao, pérdese a forza. Cando ti miras en Galicia, por exemplo, no ensino, como as profesoras e mestras apoiaron isto, que é unha causa global e ideolóxica e sexista, as mulleres, abrazaron e apoiaron isto, que aos homes vaille moi ben. Aos homes vaille moi ben que se lle venda ás mulleres o estereotipo e o rol feminino. E vaille fabuloso. E se polo camiño caen nenos e nenas
é que xa non me gusta falar así, pero é que hai que falar así, caen nenos afeminados polo camiño e nenas máis masculinas. Aos homes dalles igual, o patriarcado parecelle ben, xa nos diferencia. Onde está a muller que eu podo usar e consumir e a que non, sabes? Quítame de diante, non me val para nada. E aquí, as persoas galeguistas, é como que non se pode falar contra o BNG, porque mira que mal está a nosa cultura, como agora falar contra os que a defenden. E daquela entraron aí en masa a defender algo que xa non vou entrar en se está ben ou mal. Non ten nada que ver coa defensa da lingua e da cultura. Nada. Metemos todo na bandeira e perdemos o foco do que importa máis e inevitablemente vai acabar importando máis o que tamén importa fora. Porque hai outra forza, porque cho poñen no clan TV. Moi galeguista non vos está quedando. Temos a estreleira cai de peso de tantas cousas que lle metestes. Non ondea a estreleira con tanto peso.